Foi unha maravilla conocer ao gaiteiro, a Manuel, que toca que te mueres. Que ademais é da miña terra. Hai que tirar por a casa. Sí, foi unha suerte poder contactar con Felipe do Fato Cultural Gallego, que a verdad conoce a todos os gallegos do País Vasco. Casi. A moitos. Manuel, dixéronos que aquí en Euskadi que había moitos gaiteiros e que usted era un deles. Eu non son gaiteiro, eu son un aficionado ao gaiteiro. Gaiteiro é moito decir. Dixo unha vez José dos Rosales que estuvo tocando con ele ali en Lamela unha noite, con ele máis que a muller. Dixo que tocan a gaita hai moitos, pero gaiteiros hai poucos. Eu son un dos que toca a gaita. Eso é. E como empezou a tocar a gaita? Pois empecé despois de vir de Caracas aquí con os paisanos, que era un destos moi inquietos que tamén gustaba de meterse en líos. Entonces dixo, oye, vamos a facer un grupo. Pues xa que estamos aquí os galegos, coño, vamos a loitar un pouco pola nosa cultura. E dai, outro amigo que se chamaba Manolo, que despois tocou comigo moito tempo, díxome, oye, vou chamar a este outro Manolo a que trae a gaita que che diga como funciona eso, como é. Pero a gaita sei como é, pero eu tocaba de pequeno a flauta travesera de madeira, que me comprara a miña nai na feira, na Bandeira, e despois romperon, perdeuse a flauta, entón deixei de tocar e fun para Caracas, e despois cando vin foi cando me liei con estos, e chegou Manolo ca gaita e dixeme, a ver, mira, isto funciona así. E quedou alucinado porque eu prácticamente xa tocaba. E dicime, pero como é posible que toque así? E dice, pois toco. E aí empecé xa, con eles empezamos a facer un grupiño así, éramos casi todos Manolos, o do bombo era Manolo, o sea, entonces empezamos así, pois desa forma. E xa seguín co grupo da Casa Galicia, que tuvemos un grupo precioso de baile, íbamos a todos os sitios, desde Zaragoza, o grupo era unha maravilla. Cos maños e con todos tiñamos bastantes piques porque o grupo era unha gozada. E fixemos o grupo Novas Fontes de Hernán. E desde aí hasta hoxe, 40 anos ou por aí. Ostras. Eu acórdome na Bandeira, sendo pequeno, un chaval, ver os gaiteiros de Moneixas, como aquela xente tocaba, como a xente vibraba co que tocaban os gaiteiros. Eu acórdome cando era pequeno deso perfectamente, quedouseme na cabeza para sempre. E cando viña a Lira de Ribadavia, cando viña a Longos, esas bandas todas que viñan antes, e a xente iba cunha ilusión, os rapaces todos diante da música, eu acórdome deso, por eso cando Galicia teño moitos recuerdos. Falas de que túa nai che comprou unha flauta traveseira en Bandeira? De madeira, sí. Antes facía, ahora eu mirei por todos os sitios a ver se facían esas flautas que tocaban moi ben, eran unhas flautas, chamábanlle pínfanos. Pínfano? Sí, era unha flauta pequena, unha flauta traveseira, pero de madeira con todas as notas, tocaba de maravilla a flauta. Pero esa flauta, como aprendeches a tocar? Pois aprendí solito. Ostras. Eu teño un neto agora de 6 anos. Eu cando tiña 6 anos, como o meu neto xa tocaba a flauta estupendamente, pezas, muñeiras e cousas, tranquilamente. Caramba. Hoxe hai moitas máis facilidades, pero claro, ves a música de outra maneira. Daquela, a xente aprendía pois como podía, de escoitaba as pezas e así as tocabas.